O futuro do baloncesto feminino ten unha cita en Pontevedra. A cidade acolle do 2 ao 8 de xuño o Campeonato de España Infantil Feminino deste deporte. Son 32 equipos que como mínimo traen 20 xogadoras, polo tanto estamos por riba dos 600 participantes e ademais dos adestradores, familiares, sabemos que canto máis pequenos son as nenas, máis preocupación familiar hai, e a parte dos pais suelen vir tamén a veces os avós ou as aboas. Estamos a falar por enriba de 2000 persoas que se achegarán a Pontevedra durante esta semana. A fase de grupos disputarase nas dúas pistas do pabillón da Xunqueira. Os cuartos, semifinal e final serán no pabillón municipal. E eu definiría este campeonato como unha festa, porque realmente ver a todos os equipos pola cidade apoiados por as familias e demais, pois é un movemento continuo de xente que, como decía o alcalde, pois supón unha mobilidade na cidade que non é normal ou habitual, non? Solo cando se traen eventos deste tipo. Un campeonato en formación marca un poco la línea a seguir que están llevando las selecciones españolas de formación, este nivel competitivo, ese disfrutar desde la exigencia que da un campeonato de estas características con tantos equipos. Dende a Federación Galega de Baloncesto calculan que a celebración deste campeonato en Pontevedra terá un impacto económico na cidade de ao redor de 300.000 euros.